Os Reis Magos viven hoxe a súa xornada máis atarefada do ano. As súas maxestades, como manda a tradición, percorreron neste 5 de xaneiro todos os concellos das Rías Baixas. No seu itinerario, unha das primeiras paradas foi Meis. Contra unha do mediodía facían a súa aparición no mosteiro. Saíron da casa de Escudeiro e foron saudando a toda a rapazada ata chegar ao mercado. Os tres do Oriente aseguran que sempre gozan coa súa visita ao municipio. La verdad que muy bien, son niños muy majos, muy educados. A verdad que se portaron moi ben, de gusto con eles, teñen unha sonrisa espectacular e moi ben, moi ben. Moi ben, os nenos de Meis sempre se portan moi ben e imoslle levar todos os regalos que nos pediron esta noite. Ducias de nenos e nenas agardaban polos Reis Magos en Meis, entre nervios e moita expectación por velos tan de preto, a rapazada asegurounos que se portara moi ben este ano. Contáronnos que gozaron moito de poder falar con eles en persoa. Estoy moi nervioso. Porque es un día muy especial. Estuve feliz. Alegre. Pois que lles iba a pedir si me portei ben. Si me porté bien y si pedí muchos regalos. Con quen viñen e todo eso. E claro, nesa conversa aproveitaron para pedirlle aos Reis Magos todo o que xa lle solicitaron por carta. Le pedí un sobre que tiene cromos. Algo de magia. No me acuerdo más. Un Carninebot, una Nerf. Pois bastantes muñecos de Harry Potter. Un Lego, unos zapatos. Libros para colorear, ropa y algunos juguetes. Encargos que esta noite repartirán por todo o planeta os Reis Magos que teñen por diante unha maratoniana madrugada. Muchísimo trabajo, esperamos que seguimos haciéndolo muchísimos años más. Temos moito traballo, non estamos parados, pero bueno, seremos capaces de realizar todo. Así que os Reis piden á rapazada que lles deixen algo pé da árbore para repoñer forzas. Que nos deixen un pouco de chocolate, un café para coller enerxías para as outras casas, despois algo de beber para os nosos camellos é suficiente. Turrón de chocolate, agua, que sempre está ben. Pues mira, el caldo gallego yo creo que sí, ¿no? Dende hai uns anos, Meis adiantou a recepción aos Reis Magos a mañá para non facela coincidir con actos noutros concellos. Esta idea que iniciamos xa fai 5 anos, que creíamos que era mellor que aquí os Reis chegaran pola mañán e a tarde non podíamos competir con outras cabalgatas moito máis grandes e a verdade é que resulta moi ben, está resultando moi ben, hoxe o tempo acompaña e, bueno, os Reis de Meis son os máis madrugadores da nosa comarca. Unha cita que se completou cunha intensa festa infantil na que pequenos e maiores gozaron da música dos bailes. Esta fórmula xa levamos repetido varios anos e, bueno, ademais se xuntan que tamén están os nenos e nenas da ludoteca e bueno, fan moito máis ambiente e, bueno, creo que esta fórmula veu para quedarse. Ao remate, logo de que todos os nenos e nenas recibiran un agasallo, todo o municipio despediu as súas maxestades, desexándolles unha boa noite e facéndolles un obsequio en nome do Concello de Meis.